Boas noites a todas e a todos. Hai agora 70 anos, un 20 de xullo de 1955, a Coral Polifónica de Ribadeo comezaba o seu primeiro concerto con esta mesma peza. Gaudeamus igitur, alegrémonos, somos jóvenes, ironías do tempo. 52 voces entón para un exixente programa de 20 pezas. Hoxe, 70 anos despois, damos esa benvida para rememorarnos ese día con este concerto especial. Un concerto con dúas partes que amosan non só esta longa vida, senón tamén un entramado de relacións humanas que, grazas á música, seguen a perdurar. Dúas partes son diferentes no número de voces, que irá desde as 47 actuais ás máis de 100 que logo ocupará este altar. Pero a mesma responsabilidade, a mesma emoción e o mesmo desexo de agradarles a todos vostedes. O programa de hoxe, escollido entre as aproximadamente 150 obras do noso repertorio, segue fiel á tradición da coral e o desexo do seu fundador, Carlos Álvarez Fernández Cid, mesturando o clásico co popular, o relixioso e o profano. Un programa que, a pesar desta mestura de estilos, pode considerarse popular e é coñecido por todos. Un desexo que Carlos tamén anhelaba, que a música coral servira para educar o público na escoita e disfrute de obras menos coñecidas ou máis serias. E tamén obras que supoñan novos retos, novas exixencias para as voces, como o Aleluya de Händel, estreado nunha misa da patroa do 1961, con que rematará esta primeira parte. É un marco excepcional, único para este aniversario, a nosa igrexa. 70 anos tamén acollendo os nosos cantos, en ensaios e celebracións. Espectadora e cantora ao mesmo tempo. Espectadora que garda na memoria das súas pedras a nosa historia coral. Cantora privilexiada, compañeira perfecta, capaz de disimular os nosos erros e engrandecer o noso canto. Así que, sen máis, proseguimos. Grazas por acompañarnos nun día tan especial. Como aos 500 programas que fixemos, non sabemos por onde desapareceron, ainda que non tiña pensado cortar o programa, e colaborar así un pouquiño todo seguido, xa que moitos de vostedes non teñen programa. Imos a seguir con a manera ribadense El Peregrino, logo será A Negra Sombra, logo o Yo Te Diré, a manera de Los Últimos de Filipinas, e remataremos esta primeira parte co Aleluya de Händel. Graciñas de novo.
E xa chegamos ao final. Agora empezar a conta atrás para o próximo encontro. Grazas, en primeiro lugar, a todas e todos os coralistas que responderon a nosa chamada con tanto entusiasmo e profesionalidade e os que nos acompañan aquí diante dando testimonio desta longa vida coral. Grazas a todas as persoas coralistas que traballaron para que esta idea se puidera facer realidade. Grazas ao párroco Gonzalo, que dixo sí dende o primeiro momento, tamén pola confianza que nos amosa cando vimos ensaiar. Grazas aos traballadores do Concello, na persoa de Alberto, sempre disposto a botar unha man na infraestructura. Grazas ao Concello polo seu apoio á nosa sociedade musical e aos membros do NOM. E grazas a todas e todos vostedes que en sucesivas xeracións e dende hai 70 anos venen apoiando a esta coral, facéndonos sentir queridos e apreciados. A coral, unha veciña privilexiada que quere seguir gozando do seu cariño e medrando o seu calor. Que a música coral non pare de soar. Gracias a todos.